O Festival Olloboi premiou a estudantes de Rianxo, A Coruña e País Vasco. O festival viviu unha nova edición na que os xoves creadores foron protagonistas. O Festival Olloboi regresou un ano máis co audiovisual por bandeira en Boiro. O venres foi o día no que se desenvolveu o grosso das actividades co alumnado de diferentes centros gravando pezas pola mañá coas que se concorrería tamén o concurso. A xornada empezou pola mañán ca muchachada matiné, que é un exercicio de creación intensa que temos todos os anos aquí en Olloboi. Consiste na creación durante 4 horas dunha peza de temática sorpresa, e os rapaces teñen que pensar a idea, montala e entregala. Este ano, en homenaxe ás diferentes unitarias que tivemos no Concello de Boiro, a temática foi acerca das unitarias e as informantes cas que contábamos foron todas representantes das diferentes unitarias que tuvo o Concello de Boiro. A Abadía de San Enrique acolleu a gala que se celebrou na tarde do venres. Entregarán premios nas diferentes categorías: peques, ESO, bache, ciclos, compromiso. E nada, a idea é disfrutar dunhas xornadas onde se dará os premios ás diferentes categorías e de celebrar un pouco o audiovisual escolar, que para min incluso é máis importante que o audiovisual, que a industria, porque son os cineastas do futuro. O alumnado do Félix Muriel gañou o premio da actividade Muchachada Matiné. O galardón na categoría dos máis pequenos foi para os estudantes do CEIP Ponte dos Bozos de Arteixo e Sagrada Familia da Coruña. A Fundación Zaragüeta do País Vasco e o Félix Muriel leváronse a categoría da ESO, mentres que no apartado de bacharelato e FP o premio foi para o CIF Audiovisual de Vigo e o IES Miño de Rábade. A sección compromiso foi para os institutos de Chapela e Eusebio da Guarda da Coruña, e o premio Asociación Olloboi levouno o CEIP Torre de Hércules da Coruña. Ademais, a escola Frei Bartolomeu de Viana do Castelo conquistou a categoría reservada para Portugal. A organización destacou o crecemento e a acollida deste festival que naceu no 2009. Este ano collemos o relevo da directiva, collémolo con intención de que isto non se perda, de que o festival este moitos anos máis. Entón, sí, a idea é volver a repetir patróns que funcionan e incluso abrir novas líneas de cara ao ano que ven. Estamos moi ilusionados e nada, a idea é que sí, totalmente, que se siga sendo un festival de referencia no sector audiovisual galego a nivel escolar. Os creadores máis novos foron os protagonistas desta nova edición do Festival Olloboi que volveu a ser un éxito.